Polo porto unha nena pasea, agardando que chegue o seu pai. Fase longa esta marea, e tan lonxe, canto tempo que hai. As gaivotas así na pompa. Que familia de peixes xa. Cando o inverno tistura se colla, ata as aves sentimos Na vindeira luva nos vemos, prometera ao zarpar, traerei a rosa dos ventos e unha estrela de mar por nadar. Navegamos así pola vida, con broncos nos desos vendavais. Ai, señor, levamos noxiña, rumbo ao porto de amor e da paz. máis fermosa, no mes do Nadal, deitadiño nas pallas, Xesús durme xa, e todas as estrelas perduran no ar, mecendo o meniño que soñe en paz. O gando que na cova muxindo está, desperta o ruliño de doce mirar. A naida de aluminos co fan reloucar, un Deus feito neno, con nós ficará. Viva